Manuel Ruiz afondou no traballo realizado ata agora no Senado defendendo o sector marisqueiro e pesqueiro. O senador popular recordou as problemáticas as que se enfrontan os profesionais e as propostas do seu grupo para combatelas. Esta mañá, o senador do PP, Manuel Ruiz, fixe un balance do traballo realizado no Senado unha vez finalizado o período de sesións. Nesta legislatura é a primeira vez que hai unha comisión exclusiva sobre pesca o que fai que sempre estea presente no Senado. Neste tempo, Ruiz apunta que presentou daza sete mocións, dúas en pleno, 80 preguntas por escrito e cinco orais. Iniciou o seu período cunha comparecencia do ministro de Pesca, Luis Planas, a quen expuxeron os problemas da pesca. Creemos que o gran problema do señor Planas é que o señor Planas é un rehén de as políticas do seu goberno en materia económica e en materia ambiental. En estes momentos, temas importantísimos para a pesca, como pode ser as axudas a través de o IVA ou o PERTE, pois eh, son eh, constantemente votadas pois, de forma negativa ou tan siquera como é o dos PERTE, pois non temos todavía conocimiento de que eh, ninguna empresa fora a axudar. Algo que apuntase estende as medidas que ten Europa con propostas como a restauración da natureza que afecta a pesca de forma importante. Ruiz Sinala que se traballou tocando todos os ámbitos ben sellados ao sector. Como IVA, como os PERTES, como son as axudas ao consumo, e, e, por outra parte, pois e, intentamos que o goberno sepa da importancia que ten este sector, pero o que é a inxesta de eh, o que é a pesca, pois en estes momentos está baixando dunha forma alarmante, o 35 o seu consumo e, polo tanto, un, futuro, un, un sector non ten eh, futuro se si ao final non se consume. E temos que convencer a población das bonanzas como así está máis que demostrado que ten a inxesta ou o consumo de peixe. Polo que reitera a necesidade de que se baixe o IVE dos produtos do mar, así como se fixo con outros alimentos básicos, o senador Popular sostén que o goberno central ten que facer xestións para defender a pesca a nivel europeo. A primeira que nos chama a atención e que presentando unha moción para simplificar, para flexibilizar o reglamento de control que antes de 2030 ten que estar pois, completamente xa eh, exixible, pois eh, o Partido Socialista negouse a excluir a flotar personal. O levar un diario electrónico, levar cámaras a bordo, ter que comunicar os desembarcos, embarcacións de 8 ou 9 metros, nos parece a estas alturas totalmente un despropósito. E outra das cuestións que tamén levamos é que eh, estes días precisamente está o Tribunal Europeo xuzgando e esas áreas de pesca 87 nas que se estableceu un veto. Pesqueiro que está a afectar de forma directa o palangre e o arrastre. Sin estudios científicos pois se afectan, pois... Eh importantes sectores como do arrastre, no que hoxe mesmo podíamos leer como eh, teñen sufrido pérdidas por máis de 10 millóns de euros. Tamén na lei de sancións, na nova lei de sancións que ten que ver con esa adaptación ao reglamento de control, pedimos que solo as faltas extremadamente graves podan levar aparellado fondos europeos. apunta que se defendeu todas as artes de pesca e o sector galego do Cantábrico noroeste e do Mediterráneo, aínda que afirma que quedan pendentes por tratar temas moi importantes. Os problemas para a venta da aleta de tiburón, os problemas basicamente da conserva co que é o tratado de libre comercio con con Tailandia e a Unión Europea, a axuda ás pescaderías que as exixencias que a lei de envase e outras van a facer que as 5.000 que teñen pechado sigan pechando outras tantas. Temas que indica preocupan o sector.